El Grupo Municipal Socialista del Concello de San Cibrao denuncia lo que ellos definen como fechorías políticas de ataque a la voluntad popular. Neste pleno ordinario, as dúas mocións que presenta o Grupo Socialista con registro de entrada, como ustedes teñen aí, o 19 de noviembre, por registro, non se recollen. Pedindo explicacións cal é o motivo, nos dicen que é por voluntade da señora alcaldesa que non nas cree oportunas, que non considera que sean unhas mocións para levar a un pleno. Esas mociones se referían al préstamo de 308.000 euros que el Concello va a hacer a los promotores de la urbanización o Piñeiral y con la que no están de acuerdo los socialistas. A estas alturas é inconcebible. Non se pode permitir que ningún alcalde, sexa do partido que sexa, intente burlar a voluntad popular dos representantes públicos impedindo por capricho que falen no pleno, que é donde podemos falar. Xa o facemos cada dous meses, unhos poucos minutos. Bueno, pois nin así.